O ideario de Castelao e a actividade política del derivada lévano ao exilio en Buenos Aires, onde morre en 1950. Hoxe, os seus restos mortais están depositados no Panteón de Galegos Ilustres en San Domingos de Bonaval. 30 anos de política autonómica, co centenario do seu nacemento por medio, non serviron para reforzar o significado da súa figura, nin para convertelo no verdadeiro pai da patria. Dedicarei este capítulo aos elementos que produciron a guerra civil. Son 3 elementos: o militarismo, que se consideraba ferido nos seus sentimentos patrióticos e hipotecou a independencia da patria; o clericalismo, que se consideraba ferido nos seus sentimentos religiosos e xogou a Igrexa no xogo azoroso da guerra; o semifeudalismo, que se consideraba ferido nos seus intereses e convirteu a súa riqueza en pólvora. Eles representaban o orgullo, a soberba e a vaidade, é dicir, o máis vello, máis negro e máis podre da España centralista. Castelao, que non quería ser repatriado como cadáver político, foi vítima no traslado dos seus restos mortais desde Buenos Aires en 1984 dunha grotesca operación de secuestro orquestrada polas forzas españolistas, sen arroupamento do pobo, coa intención de integralo no réxime autonómico e anular o seu significado político. O nacionalismo galego, que non tolerou a manobra manipuladora deste segundo enterro cheo de policía, caciques e xerarquía eclesiástica, contestouno con movilizacións masivas. O peor desterro é o que se sofre na propia patria privada de liberdade. Castelao matinaba en Boston, en Filadelfia, en Santiago de Cuba, por todos os vieiros do mundo, que se Galicia é unha nación ben diferenciada, ten dereito á súa autodeterminación. Unha nación é ou non é. Se non existe, non se pode inventar. E se existe, non se pode esconder nin afogar. Sobre o problema nacional, e decía que era unha cuestión, que é unha cuestión moi seria, moi profunda, sociopolítica, filosófica, que se ten que desligar da neboeira do folclorismo intrascendente e que se ten que desarraizar dun regionalismo cativo, un regionalismo que non lle dá nada a ninguén e que non serve para resolver os problemas máis sinxelos. A política nunca foi a miña profesión, pero sí a miña vocación. A vocación de toda a miña vida. Comparado o sentimento galego dos meus primeiros debuxos coa idea galeguista do meu recente libro, e veredes que son unha mesma cousa. E veredes que eu souben conservarme idéntico a min mesmo e que a miña vida moral e política é unha liña recta, como a franxa azul da vosa bandeira. O pobo galego é o centro de toda a arte de Castelao, tanto plástica como literaria, e desde moi pronto vai aparecer na súa obra a preocupación polas persoas marxinadas, a vellez, as mulleres, os nenos, os cegos. Vai ser precisamente a consideración artística do drama dunha Galiza marxinada, cunhas clases populares que se ven abocadas á emigración como último recurso, o que o leve a decantarse pola opción de participar activamente na política do seu tempo.
Cando un galego se decata das realidades do seu país e chega a sentirse fillo dunha nación privada de liberdade, debe defender a posición maximalista que acabamos de esbozar. Pois se Galiza é unha terra diferente, ten dereito a ser existente. É unha de dúas: ou negamos o carácter nacional da nosa terra ou temos que defender os seus dereitos. Toda a loita política de Castelao estivo orientada ao recoñecemento da personalidade nacional de Galiza e a defensa dos intereses das nosas clases traballadoras, cunha problemática específica que se resolvía pacificamente por medio da emigración. Desde que foi elixido parlamentario das Cortes Constituíntes en 1931, situou no centro da súa actividade política a cuestión nacional galega, procurando o seu recoñecemento por parte do Estado e a situación de miseria e marxinación das clases populares, loitando por conseguir a consciencia de pertencer a unha patria que debía reclamar os seus dereitos e que debía rebelarse contra a asimilación cultural e lingüística. Sigo en pé o noso irmán Daniel. Ten Galiza un idioma propio. Ten territorio diferente. Ten unha vida económica peculiar. Ten hábitos psicolóxicos reflexados nunha cultura autóctona. Pois logo Galiza é unha nacionalidade e, polo tanto, ningún antifeixista pode negarlle o dereito de autodeterminación. É dicir, o dereito a gobernar a súa vida. Unha nación é soberana e ten dereito a organizarse autonómicamente, sen máis límites que os derivados do respeto ao dereito igual das demais nacionalidades. A nación ten dereito a federarse con outras e a separarse da federación cando lle conviñar. Unha nacionalidade, pois, ten dereito incluso a constituirse en Estado independente. Tanto Castelao como o Partido Galeguista no que militou defendían a autodeterminación política de Galiza dentro da forma de goberno republicana. Desde o punto de vista do proxecto autodeterminista, as únicas saídas posíbeis son a federación ou a independencia, non unha descentralización administrativa do territorio ou unha autonomía no seu sentido constitucional. A defensa do Estatuto de Autonomía considerábase un avance táctico neste proceso, nunca un fin en sí mesmo ou un obxectivo estratéxico. A solución pasaba, en último termo, pola constitución dunha confederación ibérica, na que tamén se integrase Portugal. Para Castelao, o idioma é o principal fundamento da nación e o nacionalismo actual sempre se caracterizou por estar na vanguarda da defensa desta causa. Castelao é sabedor de que o galego viviu situacións de normalidade, chegando a ser lingua esplendorosa, e que a súa decadencia foi causada polo sometemento de Galiza a un longo proceso de asimilación, proceso que el mesmo se fartou de denunciar. O desprezo pola lingua propia achácao á renuncia dos dereitos que nos corresponden como pobo e a unha anestesia da dignidade colectiva. O alzamento militar e a guerra civil lévano, desde o seu compromiso político democrático, republicano e antifascista, a confeccionar as estampas de Galicia mártir, Atila en Galicia e milicianos, cunha inequívoca orientación de denuncia das atrocidades cometidas contra o pobo galego. Un pobo sometido á loita de dous idiomas acaba por non saber expresar o que sinte. Cando un pobo que canta e fala nunha lingua creada polo seu propio xenio se lle impón a obriga de adoptar un idioma estrano á súa personalidade afeitiva, prodúcese un esmorecimento do linguaxe
que comeza pola inhibición e remata pola impotencia. Repetirei cicais as mesmas ideas, pero con outra feitura e outro significado. E repetirei verbas e frases até convertilas en tópicos porque non estou arrepentido do que dixen. Por algo volvo a dicilo, senón que agora pretendo remachar e endurecer algunhas afirmacións. Exposto en Sempre en Galiza, o pensamento ideolóxico de Castelao susténtase en tres eixos: o carácter diferencial de Galiza, a defensa da unión pactada entre nacións do Estado máis Portugal e a análise do proceso de submetemento e colonización da Galiza desde o século XV. Desde a conciencia de pertencer a unha nación periférica, o nacionalismo de Castelao aséntase nunha concepción verdadeiramente internacionalista, non cosmopolita, na que todos os procesos supranacionais se contemplan desde un fundamento democrático, producíndose de abaixo arriba. Só así pode existir respeto pola diversidade, relacións de igualdade e concordia entre as patrias, rematando coa explotación e o imperialismo. Durante este ano 2011, o Bloque Nacionalista Galego pretende, dende logo, difundir o pensamento e a obra de Castelao. Para nós vai a ser o ano Castelao. Pretendemos difundir precisamente a obra e o seu pensamento frente ao intento deliberado por parte do poder de transformar a Castelao en un simple dibuixante, un caricaturista, cando non sepultar o seu pensamento baixo sete lousas. Castelao é o pai do nacionalismo moderno, dende logo non só elaborou o pensamento teórico do que supón o corpus do nacionalismo, senón que ademais foi unha persoa que non se limitou a eso, actuou na práctica, fundou o Partido Galeguista, actuou precisamente para colocar o noso país como nación no mapa do Estado e do mundo. A él debemos que no ano 36 se aprobase un estatuto que nos colocou no mesmo rango institucional que Euskadi e Cataluña naquel momento, réditos dos que aínda vivimos hoxe neste país. Para nós, polo tanto, Castelao é unha persoa clave na elaboración teórica do pensamento que o Bloque Nacionalista Galego representa e defende neste momento, e unha persoa que, ademais, honramos da única maneira que é posible facelo, defendendo o seu pensamento, sendo leais co que el representou, actualizando, por suposto, ao momento actual, pero en calquer caso sabendo que nación, idioma, antiimperialismo, democracia foron elementos fundamentais do seu pensamento, e nós, dende logo, pretendemos, naturalmente, ca nosa teoría, pero tamén ca nosa práctica, seguir o seu exemplo. Se no abrente deste día poidéramos voar sobre a nosa terra e percorrela en todas as direccións, asistiríamos á maravilla dunha mañán única. Dende as planuras de Lugo, inzadas de bidueiros, até as rías de Pontevedra, oureladas de piñeirais, dende as serras nutricias do Miño ou a gorxa montañosa do Sil, até a ponte de Ourense, onde se peitean as augas de entrambos ríos, ou dende os cabos da Costa Brava da Coruña, onde o mar tece en caixes de camariñas, até o curuto do monte de Santa Tegra, que vence coa súa sombra os montes de Portugal. Por todas partes xurde unha alborada de gloria. Por todas partes xurde unha alborada de gloria.